Te imaginas? Formar parte das grandes obras de arte da nosa historia, convivir cos primeiros poboadores do noso planeta, participar nas principais fazañas da historia. Todo iso é hoxe posible gracias á realidade virtual. A realidade virtual ten os seus orixes na Revolución Industrial, cando en 1840 inventouse o estereoscopio. A imaxe estereoscópica dá un efecto de tridimensionalidade utilizando dúas imaxes iguais cunha lixeiramente desplazada, o que engana o noso cerebro e a nosa visión. Non debemos confundir a realidade virtual inmersiva coa realidade aumentada ou a realidade mixta. A realidade aumentada enriquece con outros contidos a nosa realidade, mentres que a realidade mixta o que fai é combinar distintos escenarios virtuais e A realidade reais. virtual non é outra cousa que unha tecnoloxía inmersiva que nos permite formar parte de mundos paralelos de maneira simultánea ao entorno no que nós estamos formando parte. Desa maneira nos permite ter infinitas posibilidades e infinitos mundos. Trátase daquela dunha tecnoloxía que nos pode trasladar a outra realidade.